No ano 2017, Cambados facía historia converténdose na cidade europea do viño. Dende entón e ata o día de hoxe, un cartel na rotonda de Vilariño recordaba ese logro a todos os que se achegaban á vila. Dende hai uns meses, a Xunta de Galicia instou ao Concello a introducir unha serie de melloras para poder manter o letreiro na localización. No día de hoxe, o Concello decidiu retiralo. A decisión non gustou a Cambados Pode. Nós xa tiñamos previsto no anterior goberno, na anterior legislatura, adaptarnos a esas exigencias da Xunta de Galicia, que simplemente era retranquealo 50 centímetros para atrás, subilo 10 e poñerlle unha valla de protección. Era unha inversión aproximadamente de 1.500 euros e agora eles decidiron, pois nos queren decir aos veciños e as veciñas de Cambados que é máis barato colocalo noutro sitio que retranquealo. O líder da formación acusa o goberno socialista de dar as costas ao sector do viño. E agora nos atopamos que este goberno do Partido Socialista parece ser que se están posicionando claramente en contra do sector do viño, que queren queren agochar ese letreiro, queren levar para o Museo do Viño. Nós temos moitísimas dúbidas de que os técnicos de patrimonio poidan autorizar instalar ese letreiro no Museo do Viño, porque o museo está protegido por patrimonio e xa tivemos experiencias anteriores de intentar instalar ali algunha sinalización e nos foi denegado o permiso. Ao próximo pleno ordinario de xaneiro, Cambados Pode levará unha moción con numerosos puntos para beneficiar o sector vitivinícola, entre eles que o cartel volva á rotonda de Vilariño. E nós entendemos que o cartel debe estar aí instalado definitivamente, porque é un elemento de promoción, un elemento de publicidade para todos os turistas que nos veñen a visitar, pero tamén é unha carretera de alta densidade de tráfico, hai moitísimos visitantes que van a Vilanova de Arousa, a Illa de Arousa ou Vilagarcía, e é unha forma tamén de promocionar os nosos recursos e unha forma de dar a coñecer a Cambados como cidade europea do viño. O cartel atópase agora mesmo de forma provisional no Museo do Viño. Dende o Concello aclararon que están agardando a autorización de patrimonio para buscarlle unha ubicación.